Soso acompañados, o mel e os queixos galegos son boa mostra da calidade dos produtos do país. O Pazo da Toxeiriña de Moraña foi o escenario elixido para a súa posta de longo coa entrega dos premios da 22ª Cata dos Queixos e da 28ª Cata dos Meles. No acto, o conselleiro do Medio Rural salientou que a gastronomía é unha das fontes de prestixio máis relevantes para Galicia. Indicou que por riba de todo, os produtos galegos deben competir en calidade e non en cantidade. Eu quero resaltar nun entorno tan fantástico como que hoxe estamos aquí a importancia de trasladar tamén vía precisamente esta comercialización e esta capacidade de enseñar o millor dos nosos produtos, a importancia que ten a calidade da produción agroalimentaria galega. Galicia non está para competir en cantidade, está para competir en calidade. O conselleiro reafirmou a aposta do goberno galego por potenciar e promocionar a produción agraria e gandeira a través do selo Galicia Calidade, un indicador recoñecido xa a nivel español e mesmo internacional. José González avanzou tamén que a futura lei de recuperación e posta en valor da terra agraria vai entrar no Parlamento galego en breve. Entendo o conselleiro que está chamada a converterse nunha peza clave para a dinamización do sector. Apostando por esa calidade, apostando pola formación e pola innovación, vamos a recuperar moita terra e por eso en breve poñeremos en marcha a tramitación da nova lei de recuperación e posta en valor da terra agraria de Galicia, que está chamada a recuperar esa terra para facer esas producións de calidade que hoxe vimos aquí a premiar. Nesta edición das catas rexistraronse un total de 36 industrias queixeiras pertencentes ás 4 denominacións de orixe galegas: Tetilla, Arzúa, Ulloa, San Simón da Costa e Cebreiro. No caso do mel inscribíronse 20. Os técnicos da Axencia Galega de Calidade Alimentaria, en colaboración cos consellos reguladores, recolleron un total de 93 mostras. O acto de entrega dos premios, ademais do conselleiro, acudiron representantes e persoal técnico do seu departamento, delegado da Xunta en Pontevedra e a alcaldesa de Moraña.